Que, bueno, pois, a ver, desde o punto de vista do alumno, ti cando te plantexan facer así un traballo, un extra, porque ao fin e ao cabo seguramente que os come un poquinho tamén de descanso, de horario, como te planteas? Que te gusta ou os gusta que se fagan estas cuestións, que se involucren os profesores con vos? A verdade é que sí, porque, bueno, é unha oportunidade para aprender outras culturas, outros idiomas. Dese idioma precisamente que deste premio, como lo tomades os alumnos, desde a parte de vista, a punto de vista dos alumnos? En principio, nós non empezamos a ter ese idioma para facer ese traballo, senón empezamos como un hobby, pero despois, bueno, recibimos ese premio e, home, é gratificante. E é gratificante. Despois do esforzo do traballo que levastedes, pois que teñades un premio, non? Por lo menos, independentemente da cuantía, que non vos vai a solucionar nada, pero bueno, pero significativo que se acabe este premio. Denis, podías facer a mellor para que a xente vese a través das cámaras bueno, pues como te comunicarías, que dirías, ou dinos algunhas verbas ou palabras representadas con esos gestos que se interpretan por parte de xente de todo o mundo? Vale, pois sería, por exemplo, Ies ou File, que sería hola, amigo, Ti, Canis, que sería como estás, Calá, Escaristó, que sería ben, gracias, e ou se está mal sería Ásima, e Lupame, que sería mal, lo siento. Bueno, pues é un exemplo de que, pues eso, tanto vos además coñecedes ben esa sexología, pois o facedes moito máis rápido e por lo tanto se fala casi ao mismo ritmo que falando normal, ¿no? Sí, no. Bueno, pois María Jesús, eu quero felicitaros ao centro, que nos encanta que cando un centro Fontaneán pues ten remedios que estén aquí, que a televisión é para isto, para que a xente coñeza precisamente o que se está a facer, que non son, pues como a veces destacan as malas noticias que se producen nos centros, nos queremos destacar sobre todo as boas, como en este caso, e nada, que disfrutedes. E cal é o próximo proxecto que tedes aí en mente para... Sempre hai algo, colaboración con outros centros da UNESCO ou calquera proxecto que nos surda, pero isto queda aberto, é dicir, isto non é algo pechado. A página web está aí, podese tomar como unha referencia, ¿no?, para consultar distintos poemas de distintos países, incluso se poden añadir máis poemas, é dicir, que queda aberto para seguir traballando a página web, ¿no? Efectivamente. Bueno, pois queremos daros as gracias por esperar, por vir aquí, felicitar ao centro, a todos os compañeros profesores e tamén aos compañeros todos os alumnos, animaros a continuar, a seguir, e que é importante facer cousas e que hai moito no que divertirse, sin ter que ir por cousas que a mellor parecen máis divertidas, pero son moito peores. Gracias a los dos. Gracias a vos. E nos seguimos no noso programa. E que lles parece se volvemos a publicidade?